Os festexos do Carme dos Pincheiros arrancaban o pasado venres pola noite co pregón, dende o balcón da Casa Consistorial, este ano a cargo de Francisco Davila, CEO de Mobalco, unha empresa punteira da localidade dedicada ao deseño e fabricación de mobles. Quixemos que este ano fora un representante do tecido empresarial, porque, bueno, nos parece moi importante non só desde o papel que representan desde o punto de vista económico, sino tamén desde o papel social que representan as empresas neste concello, non? Tampouco faltaron a súa cita os Sanjuerguíns, a tradicional Festa da Auga, este ano máis multitudinaria se cabe que en outras edicións, e tampouco as Olimpiadas Pincheiras. Pero un dos momentos máis agardados por todos foi a procesión, que tiña lugar na xornada de onte domingo. A imaxe da Virxe do Carme ao seu paso polas rúas da vila estivo acompañada por miles de persoas. Non faltaron á cita diversos grupos de música e baile tradicional, así como a banda da Brilat, que acode puntualmente á Pobra dende hai xa anos para acompañar á Virxe no seu percorrido ata o porto. Alí un grupo de mariñeiros realizou a ofrenda floral en homenaxe aos mariñeiros falecidos. Os festexos chegaban hoxe ao seu remate. Na xornada de hoxe, os nenos foron os verdadeiros protagonistas, con diversos xogos e hinchables, e a festa da escuma na Praza Maior. Para rematar pola noite a actuación de Fillas de Casandra e o espectáculo piromusical.